Atopámonos na zona de traballo de competición de tecnoloxía do automóvil na que participou o alumno Sergio Pazó. Acompáñamonos tamén o seu tutor Jaime, que nos van comentar en que consistiu a proba. Ben, é a parte de o que é, digamos, a parte de electromecánica dentro das probas de automoción. Temos diferentes probas, como poden ser desde comprobación e verificación de partes internas dun motor, circuitos neumáticos, probas de verificación e resolución de problemas en frenos, sistemas auxiliares, problemas eléctricos nos sistemas de confort. Temos aquí tamén unha proba que é unha maqueta que simula problemas nun coche, nun vehículo eléctrico. Temos avarías no sistema de luces e de sistemas de cierre centralizado, fallos de motor. Bueno, neste caso temos todos os coches de Toyota que son cedidos polo concesionario de aquí da zona. Bueno, son probas bastante complicadas, algunhas de difícil resolución, pero bueno, o nivel que temos aquí é bastante alto. De aquí sacaríamos o gañador desta sección, iría a representar a Galicia nas skills Space Skills do Campeonato de España.